A Deputación da Coruña financiará íntegramente o proxecto de construción do novo vial que unirá o Saltiño e Berres e que permitirá desconxestionar o tráfico no núcleo urbano e mellorar tamén a conexión entre as parroquias de Cabo de Cruz e Abanqueiro. O proxecto, que o alcalde Xosé Ramón Romero agarda poida ser unha realidade xa antes do fin do presente mandato, ascendería a uns 2 millóns de euros. Puxemos encima da mesa o proxecto definitivo que xa ten varios permisos sectoriais aprobados. Estamos seguindo os trámites ordinarios e é un novo vial que vai a conectar a DP 1106 ca 1107 desde o Saltiño hasta Berres, a carretera que ven de Cabo de Cruz a Boiro e a carretera que vai dende Boiro a Banqueiro, e este novo vial que ten 950 metros pois vai a servir para descongestionar o núcleo urbano de Boiro, non todo o tráfico pesado que ven da zona portuaria de Cabo de Cruz e, bueno, e tamén os veciños e veciñas que veñen de Cabo de Cruz que van dirección Rianxo, dirección Padrón ou dirección Santiago, pois teñen unha alternativa nova para non vir ao centro urbano. Eso vaise notar no tráfico diario que temos no centro urbano e, de feito, é unha obra moi demandada polos veciños e veciñas de Boiro, unha obra que empezamos a traballar alá no ano 2019 recén chegados e que, bueno, e que agora está vendo xa, pois, bueno, xa a luz ao final do túnel, non? Eu creo que é unha obra importante e unha obra que vamos a intentar que estea iniciada antes da final desta legislatura. A actuación, un tramo de 1 kilómetro de longitude aproximadamente, contempla unha plataforma de 14 metros de ancho, con 2 carrís de 3 metros e medio, arcéns laterais d'1 metro a cada lado, un carril bici de 2 metros e medio e unha mediana central con alumeado público.